Levamos 45 anos celebrando as festas patronais e do churrasco. E unha das principales cuestións que nos definen é que o churrasco é preparado por os propios veciños e veciñas de Covelo, capitaneados polo que foi carniceiro durante máis de 50 anos, por Nito, por Floriano. Pois son os propios veciños os que preparan ese asado que despois disfrutamos o resto de veciños de Covelo, visitantes, familiares, amigos. E ademais utilizamos produto local, da nosa terra, carne do suído, porco da zona, pementos tamén do noso territorio para preparar ese asado e celebrar o Día de Santiago, o Día de Galicia, tamén o Día de Covelo. Comenzamos a mañán con pasacalles a cargo da banda de música de Mondariz. Ahora pois están na fase de preparación do churrasco, cunha tamén exposición de produtos locais, de artesanía, unha feira de artesanía e de produtos locais, e á tarde vamos a ter música, animación, gaiteiros, a pasarrúa da banda de música, actividades de lecer e de música durante toda a tarde. O churrasco, máis ou menos, estamos facendo o mellor que podamos. Nós tratamos de facer o mellor. O churrasco só non se fai con paciencia e pouco lume. Nós temos que apuralo porque ben ves a cola que temos e a cantidad. Entón xa non pode ser tan bo como quixeran. Branca como a néboa mansa.